mellor xornalismo que se fai normalmente, e que polo menos que se fai do que eu teño recordo, é cando o poder está desnortado. Históricamente, que eu recorde cando o poder estuvo desnortado. O comezo da transición, cando pensaban que o da democracia era en serio, porque non sabían, e no Prestige, que foi cando os periodistas toman un pouco, digamos, o poder, é dicir, cando o Prestige, as redaccións tomaron un pouco o poder, hasta que, digamos, ou polo menos tomaron o poder. Houve un ten con ten, discutiuse en as redaccións, que é, para min, a esencia do xornalismo. Non? Na transición, un pouco o mesmo, non? Polo menos en algúns periódicos, non? No comezo do país, etc. etc. Despois, todo volve ao rego, evidentemente, non? O sea, os malos ganan outra vez, como pasa en todas partes, menos nas películas.